que este novo traballo de asesora que estou estrenando ten cousas maravillosas e sí que as ten. E unha delas é estar aquí sentada ao lado de dúas mulleres que admiro un montón. A verdade é que me fai muitísima ilusión estar aquí con vos. Vou vos a presentar a Asun Carballo e a Mónica Sobrino, aínda que seguro que as coñecedes porque o seu traballo, sobre todo no eido do traballo por proxectos e do Alfi, é un referente que todas as persoas relacionadas coas bibliotecas escolares temos moi presente. Elas forman un equipo de traballo maravilloso e, ademais, teñen a sorte de ter ópticas diferentes porque Asun é profe nun instituto de secundaria, actualmente está no IES de Valadares, un centro lía, o sea que algo debe estar facendo ben, pero a súa trayectoria xa é de longo, moi boa, non? Antes estuvo no CPI tamén Suárez Marquier, era unha sospeitosa habitual no concurso de traballo por proxectos con moito éxito, non? E Mónica, pola súa parte, mestra de primaria e mestra de música, agora tamén é a directora do seu centro, porque lleva o traballo duro, está no centro de Navia, no Castelao, que tamén é un centro lía, pero tamén ten unha longa trayectoria. Eu, cando a coñecín, estaba no centro de Frianse, acababa de gañar un premio a nivel estatal por aquel proxecto tan fermoso da lingua sabe a pan. Cando a coñecín eu e cando aprendín, empecé xa o seu magisterio. A partir de, ademais de ser docentes nos seus centros, pois tamén son formadoras con unha tamén longa trayectoria e colaboración co Cefore, coa asesoría, co CAFI. A mí me gustaría resaltar, o comentaba con elas, un curso que tutorizaron en Platega, que eu creo que é fundamental para entender ben como funciona Alfin, que eu creo que fixe no 2018, creo que hubo dúas edicións. Eu creo que é fundamental, non? Porque despois dun traballo de investigación, conseguiron facer un traballo boísimo de concreción, de sistematización, de explicar moi ben os pasos e os procesos de todo o traballo por proxectos. Entonces, agora nos van a falar tamén de como enredan coa información nos seus centros e xa non lles roubo máis tempo. Adiante. Pois moitas grazas, Lea. A verdade é que para mí tamén é un placer estar aquí contigo porque aprendo moitísimo contigo, a verdade. Dá gusto as charlas pedagógicas. Bueno, antes de empezar, tanto falo no nome de Asun como no meu propio, queremos dar as grazas á asesoría por convidarnos a esta charla. Creo que tamén é xusto dar as grazas aos nosos equipos directivos, aos nosos compañeros que nos permiten abondar nesta faceta que tanto nos gusta, e, por suposto, os nosos alumnos, cos que día a día aprendemos, porque sen eles non teríamos avanzado nada neste eido, non? E tamén me gustaría darvos as grazas a todos os que nos estades seguindo. A verdade, comentábamos antes que nos gustaría mellor ter unha sala con 500 persoas, que estaríamos máis cómodas, pero bueno, pois nestas circunstancias facemos o que podemos e esperamos poder chegar a vos tamén, deste xeito. Bueno, pois imos empezar polo título, non? Cando se nos propuxo dar esta charla, a verdade é que estivemos dando moitas voltas sobre o título, non foi unha cuestión doada, porque tiñamos dúbidas entre o título que finalmente quedou, Enredando coa información, e Desenredando a información. A verdade é iso, que lle demos moitísimas voltas, porque probablemente o segundo, Desenredando a información, o mellor, pois tiña máis que ver con esa pretensión que temos de facilitarvos o que é o acceso á información, non? Pero a nosa verdade é que nos gustaba máis nos gustaba máis a primeira opción de enredar coa información, non? E entonces, pois lógicamente, nos fomos informando, fomos ao dicionario da Real Academia e atopamos 3 acepcións. A primeira é un verbo transitivo que significa meter a alguén nunha cousa que pode ter problemas e da que é difícil sair. Mala cousa, iso. A segunda
como verbo intransitivo, facer cousas que serven de diversión e entretenimento. Isto está mellor. E a terceira, enredarse, verbo pronominal, meterse nunha cousa que pode traer problemas e da que é difícil sair, sendo parecido á primeira. E a verdade é que a nós nos gustan bastante os retos. Quero dicir que cando as cousas se complican, parece que é unha linda interesante, non? Entón, bueno, pues decidimos elegir precisamente este título pola segunda opción, ¿no? Facer cousas que serven de diversión e entretenimento, porque creemos que a nosotros que nos gusta tanto este tema, se somos quen de transmitirvos o noso entusiasmo con esta charla, pois será estupendo, será a noso objetivo e creo que o título estará ben posto, non? Ben, pois entonces seguimos enredando. Neste caso, imos enredar cos termos. No meu caso, cando accedín a todo este tema de alfabetización informacional, de repente empecé a ler sobre termos que eu me liaba moitísimo, non? Porque non sabía se eran sinónimos, se eran parecidos, se non, era como unha ensalada un pouco liosa, non? Nos parece interesante darvos a coñecer estes termos e a súa diferenza. Básicamente, podemos dicir que todos veñen ser algo parecido, pero cada un ofrece un pequeno matiz, e sobre todo son produto dunha evolución. É dicir, hai que entender estes termos contextualizados no seu momento sociolóxico, non? E histórico. O primeiro concepto sería o de formación de usuarios. Este termo nace en Inglaterra nos anos 60 no ámbito das bibliotecas universitarias. Cal era, posteriormente viu a España, non? Cal era o obxectivo desta formación de usuarios? Pois o obxectivo era que os propios usuarios das bibliotecas universitarias soubesen onde podían, en que lugar estaba ubicado cada documento e, ademais, aprenderles a buscar información dentro dos mesmos documentos. O segundo termo sería educación documental. Este termo se emplea tanto en educación como no ámbito bibliotecario. E, por suposto, parte da formación de usuarios. Implica unha educación documental, implica unha formación de usuarios nos termos que explicamos antes, pero va un pouco máis alá. É dicir, non só aprender a buscar información, non só aprender a buscar información no documento, non só aprender a buscar o documento na biblioteca, senón tamén crear a túa propia información a partir doutra e comunicala, pero nun contexto previo á internet, é dicir, utilizando documentos escritos, impresos. O terceiro termo sería alfabetización informacional. É un termo que nace en 1998, tamén en Inglaterra, e é unha traducción do termo inglés que era Information Literacy. Posiblemente algunha vez, se vos documentastes, listes en algún sitio Infolit, que é o acrónimo de precisamente este termo inglés, Information Literacy. En español, o acrónimo é ALFIN. Vale. É que vendría a ser a alfabetización informacional o mesmo que a educación documental, pero aquí xa estamos falando dun entorno no que a internet xa é importante, é dicir, o que tratamos coa alfabetización informacional é de buscar información en documentos escritos, pero tamén na internet. O cuarto concepto é a competencia informacional. Básicamente, é un concepto similar ao anterior, pero competencia informacional utilizámoslo sobre todo no entorno educativo. Precisamente a partir do informe de SECO en un ámbito competencial.
En España, pois, existiron dúas leis educativas que precisamente se basean nas competencias, que son a LOE e a LOMCE, que, bueno, pois, hoxe xa entrou en vigor outra, non? O foi aprobada, non sei se entrou en vigor, pero foi aprobada. E este concepto de competencia informacional estaría moi vencellado co aprendizaxe ao longo de toda a vida. Bueno, como vedes, entón, temos en azul o que sería os conceptos previos á aparición da Internet, en verde os conceptos nos que a Internet xa ten moita importancia, e agora estamos na actualidade. Na actualidade falamos da alfabetización mediática e informacional. Por qué? Porque non só é importante a Internet, hoxe é moi importante, son moi importantes as redes sociais e os medios de comunicación social, que non podemos desbotalo. E por iso hoxe falamos máis ben de AMI, de alfabetización mediática e informacional. En resumidas contas, creo que máis ou menos falamos máis ben de AMI, de alfabetización mediática e informacional. En resumidas contas, creo que máis ou menos falamos máis ben de AMI, de alfabetización mediática e informacional. En resumidas contas, creo que máis ou menos falamos máis ben de AMI, de alfabetización mediática e informacional. En resumidas contas, creo que máis ou menos falamos máis ben de AMI, de alfabetización mediática e informacional. En resumidas contas, creo que máis ou menos falamos máis ben de AMI, de alfabetización mediática e informacional. En resumidas contas, creo que máis ou menos 12 da galleta co ese acero en resumidas contas, xunto, non? Pero se facemos esta metáfora, temos por unha banda esa masa, non, ou esa galleta sobre a que reposa toda a tarta, vale? É a base, non, o fundamental, que poderíamos equiparalo ao fomento á lectura, non? Parece lóxico, parece o obxectivo fundamental, non, o fundamental, que poderíamos equiparalo ao fomento á lectura, non? Parece lóxico, parece a base, fundamental, que poderíamos equiparalo ao fomento á lectura, non? Parece lóxico, parece a base, fundamental, que poderíamos equiparalo ao fomento á lectura, non? Parece lóxico, parece habería que poñerlle a guinda, que sería pois a alfabetización informacional, non? E estas son as tres dinamizacións básicas na biblioteca. Moitas veces quedámonos solamente no fomento da lectura. Moitas veces intentamos facer algo de formación de usuarios, pero na miña opinión, cando a biblioteca pois empeza a cobrar interés, é precisamente cando lle poñemos o noso sabor, non? O que máis nos gusta, a guinda, a alfabetización informacional, non? Vale, seguimos adiante. Ben, ata agora falamos das diferentes conceptos relacionados con Alfin, falamos da Alfin na biblioteca, pero todavía non sabemos o que é a Alfin, vale? Entonces, imos enredar un poquinho coa definición. Ben, existen un montón de definicións sobre Alfin, pero nós escollimos esta, que é unha definición da CILIB, que é unha asociación de bibliotecarios e libreiros do Reino Unido, do ano 2004. E elegimos sobre todo porque é a que aparece na definición da CILIB, que é unha asociación de bibliotecarios e libreiros do Reino Unido, do ano 2004. Ben, esta definición sobre todo porque é a que aparece na definición da CILIB, que é unha asociación de bibliotecarios e libreiros do Reino Unido, do ano 2004. Ben, esta definición sobre todo porque esta definición deberíamos analizarla un pouquiño, non? É saber cando e por que precisas información. Hai unha condición básica para facer Alfin, para traballar coa información, e é darse conta, ter a necesidade de que hai algo que non coñeces e que precisas coñecer. Se todos tiveramos a conciencia de que somos listísimos e que sabemos todo de todo, pois non pagaría a pena. Temos que ter esa humildade de saber que hai algo que non coñecemos e que necesitamos aprender ou coñecer, non? Ou investigar.
onde atopar a información, é dicir, reflexionar sobre onde podemos atopar algo ou alguén que nos conte, que nos fale desa necesidade de información que temos. O mellor pode ser unha persoa, o mellor pode ser un documento impreso, o mellor pode ser un programa de radio, o mellor pode ser un vídeo que atopamos en YouTube, ou pode ser un programa de televisión. Todas esas son fontes. Temos que saber descubrilas. Como avaliar esa información? Temos desa amplia gama de fontes, pois temos avaliar esa información. O que nos vale e o que non nos vale, porque haberá cosas desa amplia gama de fontes, por exemplo, pois facer avaliar esa información. O que nos vale e o que non nos vale, porque haberá cosas desa amplia gama de fontes, por exemplo, pois facer avaliar esa información. E o que non nos vale, porque haberá cosas desa amplia gama de fontes, pois facer avaliar esa información, vale, e o que non nos vale, temos desa amplia gama de fontes, pois facer avaliar esa información, vale, e o que non nos vale, temos desa amplia gama de fontes, pois facer avaliar esa información, vale, e o que non nos vale, temos desa amplia gama de fontes, pois facer avaliar esa información, vale, e o que non nos vale, temos desa amplia gama de fontes, pois facer avaliar esa información, vale. E por último, comunicala dun xeito ético. Isto que quere dicir? Pois quere dicir que temos que recoñecer que nós utilizamos unhas fontes, que non inventamos nos todo isto, que nós o único que fixemos foi modelalo, darlle forma para presentarlo a outros, pero que a información nos chegou gracias a uns libros, gracias a unhas persoas, gracias a unhas fontes. Pois temos que aprender o noso alumnado a citar a bibliografía, a utilizar imaxes pois que estexan libres de dereitos e todo isto, non? Isto é o que desentrañamos da definición. Bueno, e chegamos ata aquí, o mellor me dicides, pois vaya, levas un cuarto de hora falando, estamos aí super enredados, estamos nun laberinto que non sabemos onde sair. Bueno, pois o mellor tedes razón, pero tamén vos digo que aquí hai un laberinto e tamén hai un fío que nos saca, e temos unha Ariadna que xa nos sacou hai tempo, non? Esa Ariadna que nos vai sacar deste laberinto chámase Gloria Durban. Gloria Durban pois é unha documentalista catalana que traballa nunha escola e que xa no ano 2004, creo que foi, con outra persoa que se chama Ana Blasco, pois nos deron as pistas para traballar a Alfin, para sair deste labirinto no que nos atopamos neste momento. Ela foi a que definiu o concepto de competencia informacional. E como define? Dice que é o desenvolvemento das capacidades que mobilizan coñecementos, habilidades e actitudes vencelladas co uso da información nos procedementos de busca, tratamento e comunicación. E ela fala de competencia informacional tanto nun ámbito de cultura empresa, nun ámbito no que esteamos a traballar con documentos, como nun ámbito onde traballemos con internet. Non se pode desbotar nin un nin o outro. Moita información que a temos nos libros, pero moita información a veces pois a máis novedosa a podemos atopar na internet, non? Bien, e tendo en conta entonces estes dous ámbitos, ela se dá conta de que precisamente hai unha serie de habilidades que temos que traballar, que a competencia informacional exixe traballar 4 habilidades. Por unha banda, as habilidades documentais, que son as básicas para traballar con documentos, é dicir, pois aprender os alumnos pois o que é un índice, o que é un glosario, como podemos ver se un documento nos pode valer para o noso traballo ou non. Habilidades digitais fundamentais. Se temos que traballar coa internet, pois os nosos alumnos teñen que coñecer un teclado, teñen que aprender a manexarse na internet, a buscar información. Habilidades lingüísticas fundamentais. É que a información
esta habilidade é básica, porque esteamos traballando cun documento impreso, esteamos traballando na internet, esteamos traballando cunha fonte oral, cunha fonte audiovisual, o medio de comunicación é a linguaxe. Aínda que esteamos a traballar con imaxes, a linguaxe é o fundamental e, polo tanto, a competencia lingüística, a habilidade lingüística, temos que traballala sempre. E, por último, as habilidades cognitivas. E estas habilidades cognitivas son as que entran en funcionamento precisamente cando traballamos os procedementos de busca, tratamento e comunicación. Que temos entonces? Pois é fundamental, cando traballamos deste xeito co alumnado, que aprendan a comprender a información. Cando chego aquí sempre me lembro, cando eu tiña 10 anos, nos mandaron facer un traballo sobre Grenoble. Eu sei que eu dicía Grenoble, cidade olímpica. E a profe me dixo, e que significa que sexa cidade olímpica? E eu dixo, pois non sei, o poña no folleto. E isto é o que facemos todos, non? Que dicimos as cousas sen entender pois que era unha cidade onde se fixeran as Olimpiadas, non, de inverno. Pois este tipo de cousas, o que dices, tes que comprendelo, non tes que soltar o primeiro que se te ocurre sen saber por qué, non? Porque o biches escrito. Aprender a estruturar a información, é dicir, atopamos información, pero temos que darlle unha orde se queremos que outros non la entendan, porque se presentamos algo sin sentido, unha cousa polo medio, outra sin orde nin concerto, pois non estamos realmente mostrando que sabemos algo, non? Nin facilitamos a información a outros. Aprender a sintetizar a información, hai cousas que temos que desbotar, non temos que contar todo. Aprender a comunicar, poñerse no lugar do outro, facilitarlle a comprensión. E, por último, se temos aprendido algo, temos que creer niso e temos que saber argumentar cando outros nos rebatan as nosas ideas, non? Bueno, pois, como vos dicía, Gloria Durban e Ana Blasco, ao facer este proxecto, fan un análise de todo o currículo, dende abaixo ata arriba, o currículo do centro, non? E se dan conta de que hai 4 competencias básicas para traballar a competencia informacional. Lembro que estamos no ano 2004 e que estamos nun contexto LOE. O digo porque ides a atopar uns títulos que non se corresponden exactamente coas competencias LOMCE, vale? Aínda que nos podemos dar unha idea, non son exactamente os mesmos termos. Son as competencias lingüística e comunicativa, a competencia no tratamento da información e a competencia digital, por exemplo, esta agora se chama competencia digital a secas, a competencia en autonomía e iniciativa persoal, e a competencia para aprender a aprender. E, precisamente, revisando todo o currículum, se dan conta de que estas competencias, o desenvolvemento non depende só dunha asignatura, non depende da asignatura de lengua, nin da asignatura de sociais, senón que todas as áreas, en maior ou menor medida, son corresponsables con esas competencias. Aspecto importante, non? E tendo isto en conta, elas dúas crean o modelo das 3 fases, que creo que aquí queda moi ben reflectido e que aparte ten toda a lógica, non? Cando traballamos coa información, nunha primeira fase facemos unha busca, na segunda fase manipulamos esa información, moldeámola a nós, damoslle unha forma diferente e, por último, na fase 3, comunicamos o que temos aprendido. Elas tamén se dan conta pois que, a ver, isto nos pasa a todos, non? Eu lembro o meu afillado que dicía a súa nai, é que a profe lle mandou facer un traballo, e claro, o problema é que eles non saben facer o traballo. Claro, é que os nenos non veñen co tema da búsqueda da información de serie, non temosles que aprender. Entonces, elas organizaron uns programas precisamente para este modelo das 3 fases. Crearon 2 programas. O programa 1, que se corresponde coa fase 1 de busca de información, que se titula Coñecer a biblioteca e aprender a utilizala, que podríamos identificalo claramente con aquel concepto que falamos ao principio da charla de formación de usuarios,
pero formación de usuarios non só no contexto en documental impreso, senón tamén no contexto digital. E o programa 2, que se titula Aprender a investigar e a utilizar a información, que se corresponde coa fase 2 e coa fase 3, tratamento da información e comunicación do coñecemento. E agora, como xa falei moito, toca a ti, Asu, vale? Pois agora o que imos facer é un análise das 3 fases e imos trazar como se fose unha guía que nos vai axudar tanto a nós como ao noso alumnado cando estamos a traballar na Alfin. Entón, imos facer un repaso de cada unha delas e imos empezar pola fase 1, que é a fase de busca de información. Cando estamos neste momento, o que precisa o noso alumnado é traballar hábitos de consulta. É dicir, o que vos comentaba Mónica foi un momento. Necesita saber por que necesito esa información. E, ademais, tamén preciso diferenciar que tipos de recursos teño, cales son as características deses recursos e onde podo atopalos. E, por último, precisaría tamén saber seleccionar os recursos para poder satisfacer esa necesidade informativa da que estamos partindo. Por iso, nesta fase hai 3 palabras clave. A primeira sería propoñer. Propoñemos unha busca, é dicir, identificamos esta necesidade informativa e concretamos as características desta información e trazaríamos o que sería un proxecto de busca. É importante sempre saber a onde queremos chegar. A segunda palabra sería localizar. E cando falamos de localizar, estamos a falar de localizar información que será nos recursos, nas fontes, pero ademais tamén temos que deseñar unha estrategia de busca e, por último, temos que facer esa consulta. E na terceira palabra clave estamos a falar de recuperar a información. É dicir, temos que valorar a toda a información atopada, temos que seleccionala atendendo a fiabilidade de fontes e de autorías, etc., e obter a información seleccionada previamente. Agora o que imos facer é esmiuzar polo menudo o que serían as destrezas básicas de cada unha desta fase. Gloria Durban o que fai é un estudo moi minucioso que nos o que intentamos é darlle unha volta para que sexa fácil de entender non só para nós, sino tamén como unha proposta para traballar co alumnado. Cando nos empezamos a facer calquera traballo de investigación, deberíamos facernos unha pregunta, que é que busco e por qué. A esta resposta pode xurdir que eu quero investigar sobre un tema por vontade propia ou porque pode nacer dunha proposta ou dun proxecto que se este a facer na aula. Por tanto, no momento que nace un tema de investigación, tamén temos que facernos a pregunta ata onde quero chegar, pero tamén activar que sei dese tema, é dicir, activar os meus coñecementos previos. Por iso, neste momento, cando penso sobre o que quero investigar, teño que trazar o que sería a miña ruta de busca. E esa ruta a traza o guión provisional. Consideramos que é moi importante, cando ti empezas a traballar ou facer un proxecto de investigación, é saber facer un guión previo, que vai nacer dunha busca inicial que ti faz. Vai anos que decían que se facían nas enciclopedias, Podese facer unha busca xeral e logo determinaremos, pois sobre este tema, quero incidir neste 3 ou 4 aspectos. E ademais tamén é o momento de decidir como imos traballar, é dicir, como vou organizar as ideas, como vou organizar información. Estamos aí a falar de ter o meu cartafol que me vai guiar xunto co guión provisional durante todo o proceso. Pero hai que facer outra pregunta, que sería como e onde atopo esa información. Aquí estaríamos a falar das fontes. Non só é importante saber con que fontes conto, como estaba falando antes Mónica, tamén temos que saber cales son as ferramentas e estrategias de busca. Este é un momento clave para que aprendamos na aula o que son as palabras clave, que son imprescindibles á hora de buscar información. As palabras clave son aquelas palabras que me van guiar no meu proceso de busca, pero ademais son aquelas que, cando eu coas que vou a interrogar os buscadores, ou tamén son as palabras coas que vou buscar nos índices dos libros. E unha vez buscada esta información, o que vou facer é localizala e comparala. Última pregunta que me tería que facer nesta primeira fase é que atopei do que buscaba.
Por tanto, o que teño que facer é seleccionar todas as fontes, todos os documentos utilizados e teño que ir tamén valorando toda esa información previa que foi seleccionando, a vou extraendo a información e como que a vou almacenando, pero ademais, sen esquecernos, que hai que ir anotando as citas e as fontes que nos van servir durante todo o proceso, sobre todo despois para presentar esa información. Chegado a este punto, sí que é importante pensar, para que unha busca sexa exitosa, saber onde vou localizar esa información. Todos sabemos que estamos nunha sociedade na que a información nos chega por múltiples canles. Redes sociais, medios de comunicación, documentos audiovisuais, documentos impresos. Entón, a mí faime moita gracia cando din que os nosos alumnos teñen toda a súa información aos seus pés, que a teñen. Pero a mí pareceme moi complicado neste momento saber discernir a información que é relevante, a que non é, a que é falsa, a que é verdadeira. Por tanto, é importante, chegado a este paso, que fagamos unha pequena reflexión. Onde podemos buscar, onde poden buscar o noso alumnado esa información? Pois o primeiro lugar debería ser aquí, a biblioteca escolar. As bibliotecas escolares deben de estar tan ben organizadas que os nosos usuarios e usuarias deberían ser autónomos. É dicir, que independentemente de que nos estamos aí, eles puidesen atopar o que están buscando. Para iso, o que se intenta é seguir un criterio estandarizado. Non podemos facer e clasificar ou organizar a nosa biblioteca por unha ocurrencia persoal ou dun centro. A organización que está máis estandarizada é a clasificación decimal universal, que é a CDU. A CDU o que fai é clasificar todo o coñecemento en 10 materias, tal como estades vendo na táboa que aparece na pantalla. Pero, ademais de ter clasificado todo o coñecemento, todos os documentos por materias, tamén teño que terlo clasificado nun posto, nun lugar, que é único dentro da miña biblioteca e que ese lugar yo está dando a asignatura topográfica, que é a etiqueta que lle estamos a poñer nos libros. Por iso é moi importante non só ter a biblioteca organizada, senón tamén que os nosos usuarios saiban como está organizada, porque é formalos dentro da formación de usuarios da que falaba Mónica, incidir na organización dos documentos na biblioteca. Porque, ademais, se eu estou nun colexio de primaria e estou ensinando aos meus nenos, cando vayan ao instituto estou utilizando o mesmo sistema, van saber atopar a información e, do mesmo xeito, cando vayan a unha biblioteca pública, saberán atopar a información. Cando eu quero buscar un libro, non teño que ver todos os estantes da biblioteca para ver se podo atopalo ou non, senón que teño que atopar e buscar no catálogo. Fai anos, e nos ainda o recordamos, nas bibliotecas había os catálogos de papel, que ti ibas ao caixón a buscar o rexistro do libro. Estes catálogos foron sustituídos por modernos catálogos virtuales e nas bibliotecas escolares temos o que nos ofrece o programa Meiga. Aquí tamén incidimos que se estamos formando os usuarios a ser autónomos na biblioteca, deberíamos formar os usuarios a que sexan autónomos nas buscas do catálogo virtual. Entón, as buscas poden ser simples ou buscas avanzadas. Tamén é importante que eles aprendan a ver esa doble realidade, que non só estamos físicamente, senón que o catálogo o poden consultar dentro das súas casas. E, ademais, creo que é unha reflexión que debemos facer nós cando estamos a registrar os libros, que cantos os campos mellor cubertos os teñamos, será moito máis doado despois de atopar esa información. Pois, por exemplo, cando estamos a falar das materias, se nos temos ben registrados os nosos fondos cas materias, ese proceso de busca do noso alumnado vai ser moito máis doado. Aquí sí que hai que facer unha reflexión. Cando eu atopo un libro, non sabemos, isto hai que aprenderlle aos rapaces, que non teñen que facer a lectura de todo o libro para saber se a información que aí aparece é pertinente ou non. Por iso hai que aprender a facer unha lectura superficial, atendendo o índice, a cuberta, a contracuberta, etc. Pero cando estamos a falar de información, estamos a falar de información tamén na rede, que sería como a segunda gran fonte onde podemos saciar esta necesidade informativa.
En Internet é necesario atopar información útil e relevante, pero hai moitísimas páxinas que a información en Internet é volátil, é dinámica, está en continuo movimento. Entón, é necesario que teñamos en conta algúns aspectos que nos poden axudar a valorar a información e a saber atopar esa información relevante dun xeito moito máis doado. A primeira parada serían os buscadores. Os buscadores sabemos que non son máis que aplicacións informáticas, que o que fan é rastrexar a rede e fan unha clasificación da información. Hai moitos buscadores e cada un fai os resultados que nos poden dar son diferentes. Non só os que nos dan, sino a organización desa información. Polo tanto, esa reflexión facela con eles e con elas é importante, que non o que nos aparece de primeiro é o que nos precisamos neste momento. Tamén nos poden axudar a localizar información na rede os operadores booleanos. Os operadores non son máis que palabras ou símbolos que conectan as ideas ou conceptos para limitar, restringir ou para simplificar unha busca. Os operadores sempre van con mayúsculas e os empregamos coas palabras clave das que falaba anteriormente. Por iso é moi importante saber as palabras clave relacionadas ca temática e, en este momento, interrogaría os buscadores cos operadores e cas palabras. Os resultados de busca que nos poden ofrecer os operadores son distintos. Por tanto, se eu, por exemplo, quero facer unha busca na que teño 3 termos e quero que aparezan os 3, utilizaría un operador booleano de adición, por exemplo, o de signo máis, o de presencia. Pero se eu quero facer unha busca na que quero eliminar un dos termos, unhas palabras clave, o que utilizaría sería un operador como OR, que é un operador que me vai restringir a busca. Tamén é importante, cando estamos a falar de información na rede, pensar que todos podemos crear contido. Entón, hai moitísima información e hai moita que é pouco fiable. Polo tanto, é imprescindible avaliar esa información e saber con que avaliar eses resultados obtidos e saber con que información me debo quedar. Hai uns elementos que son 7 aspectos que deberíamos ter en conta cada vez que nos abrimos unha página web e estamos a buscar información nela. A primeira sería a autoridade. Un punto importante para testar se a información que aparece na rede nesa página é fiable ou non sería pensar quen está detrás. Quen é o autor ou autora, se é unha entidade, se estamos a falar dunha organización. Entón, para saber isto, fixarnos na propia UR vai nos dar moitísima información relativa a isto. Pois, por exemplo, podenos decir ante que tipo de página estamos. Se é unha página con finalidade comercial, se é dun goberno, se ten fins educativos, se está relacionado con internet ou telecomunicacións ou se é de carácter militar. Eu empregaría unha ou outra página tamén dependendo do contido que eu estou a buscar. E, ademais, a propia UR está nos dando información sobre o país, a extensión do noso código do país. Outros aspectos que debemos ter en conta sería todo o contexto que hai ao redor. Nos, cando estamos a falar de documentos impresos, non duvidamos que se a nos dan 2 revistas, unha moi ben editada, sen faltas, que a información moi ben organizada, moi ben estruturada, ao seu lado nos dan un conxunto de follas grampadas, con mala presentación, con erros, con malas imaxes, posiblemente nos íamos quedar ca primeira. Por qué? Porque nos estamos fixando no contexto. Entón, é importante que, cando estamos a falar de internet, non nos esquezamos de que o contexto nos está a dar moita información sobre o que estamos a ver. Entón, sería importante ver quen está detrás, pero tamén fixarnos se está actualizada esa página. Podemos velo cando se publicou ese artigo, cando foi a última actualización desa página web ou dese blog. Outros 2 aspectos que temos que ter en conta sería se é fácil navegar por ela. Moitas veces hai páxinas nas que é moi difícil atopar os enlaces ou non ten un menú que sexa fácil atopar información.
tanto un blog ou nunha páxina pode acontecer. Tamén que sexa lexible o tipo de letra, o formato, as cores. Ás veces hai páxinas nas que hai moitísimo elemento emerxente, que o que é único que fai é distraernos da información que queremos atopar. E, por suposto, os contidos, claro. Os contidos deben de estar claros, deben de estar ben organizados, debe haber unha conexión e unha relación entre a imaxen e o texto que apareza nesa páxina. Ademais, deben de estar traballados con profundidade e, por suposto, deben de estar ben organizados. E quedaríanos un último aspecto que sería a adecuación. É dicir, que todo ese contido que está nesa páxina sexa adecuado aos destinatarios, tanto a información e como a presenta. Se nos fixamos nestes 7 aspectos, o que vamos a conseguir é atopar unha información máis fiable. E chegado a este punto, consideramos que é importante que falemos de responsabilidade no uso da información, da que xa falou anteriormente un pouco Mónica. Sabemos que o plagio é un acto contrario á información e a maneira máis doada de atallalo sería que eu, cando fago un traballo de investigación, utilizo as miñas propias palabras e o segundo sería que cito as fontes. Tamén nos fai moita gracia que os comentamos moitas veces cando nos din que os nosos alumnos que sempre fan corta e pega, que nós tamén facíamos, o que pasa que nos leva moitísimo máis tempo. Cando nos facíamos un traballo, collías a enciclopedia, copiabas un pouco de aquí, outro pouco de alá e outro pouco do outro lado. E facíamos unha mestura, se non nos ensinaran a facer este traballo. O seu teño moito máis fácil, porque a golpe de clic fan os tres procesos, non? Entón, nos insistimos moito cando traballamos cos nenos e as nenas que teñen que buscar esa información, pero logo contala coas súas palabras. Cando falamos... Cando nos facemos un traballo, sempre estamos falando das citas bibliográficas, pero cando estamos a falar da rede, parece que a ética baixa un pouco, non? É como que todo o que está aí, ninguén nos ve, incluso ás veces os nenos din, pero que máis dá que utilice esta imaxen se non se vai enterar o autor, non? Entón, creo que cando estamos en internet parece que baixa un pouco e que debemos ter cuidado. Fai uns anos, no 2001, naceron as licencias Creative Commons, porque temos que darnos conta de que todo o que está en internet ten un dono, es decir, está suxeito aos dereitos de autor, e estas licencias nacen para dar resposta a estes problemas que estaban a surdir. Creative Commons é unha organización non gubernamental que o que fai é darnos unha serie de pistas ou de pautas para que nos poidamos compartir os nosos contidos creados, non? Compartir a información. Pode ser un documento, pode ser unha fotografía. Crean estes niveis de autorización comparando ou mesturando 4 elementos diferentes. O primeiro sería recoñecemento, quero dicir que hai que recoñecer a autoría, eu deixoche este documento, esta información, esta imaxen, pero tens que citarme. Segundo sería non comercial, eu non podo copiar, distribuir ou mostrar a obra con intencións comerciais. O terceiro elemento co que estamos a xogar sería sen obras derivadas, é dicir, que podo copiar, distribuir a obra, pero tal como foi creada. E o último, que xunto co primeiro que máis estamos a empregar nos nosos blogs, por exemplo, sería compartir igual. Permite a creación de obras derivadas, pero sempre utiliza o mesmo tipo de licencia. A combinación destes 4 elementos daríanos diferentes niveles de autorización. Ata aquí daríamos ese primeiro paso para a primeira fase, a busca, e agora pasaríamos á segunda fase, é dicir, o tratamento da información. Fixadevos que neste momento xa temos un tema de traballo, temos un guión e teríamos tamén seleccionada toda a información. Que teríamos que facer agora? Pois nesta fase o alumnado vai precisar analizar e escoller a información para poder estruturala, vai necesitar tamén comprendela e interpretala, e tamén, por último, reorganizala. E, de novo, temos 3 palabras clave. A primeira é analizar. Cando falamos de analizar información, o que estamos a falar é de explorar
ese documento, ese texto, globalmente, o sea, explorar globalmente os contidos, facer unha lectura analítica, na que eu vou ir desbotando todo o que non me vai servir, toda esa información irrelevante, e vou escollendo aqueles contidos ou conceptos que son principais, que están relacionados co tema que estou a investigar. Tamén neste momento é o momento de ir comparando e contrastando. Teremos que dar un paso máis, non só quedarnos nunha lectura analítica, senón teremos que ir a unha lectura interpretativa, é dicir, interpretar, que ás veces parece que nos costa dar ese paso, e interpretar non é máis que realizar inferencias e deduccións, analizar os elementos lingüísticos, a coherencia, a cohesión de texto, e tamén, por suposto, facer unha lectura crítica, tendo en conta os puntos de vista, as ideoloxías, etcétera. E chegaríamos a terceira palabra clave, que é manipular. Manipular é traballar coa información. E como traballo con ela? Pois teño que extraer as ideas importantes, tamén teño que saber sintetizala e teño que saber estruturala. O sea, neste momento é moi importante que fagamos, que ensinemos a facer un guión de ideas, non? De ideas principais, ideas secundarias, e de retomar ese guión do que vos falábamos ao principio, ese guión provisional que nos vai guiar durante toda a busca, porque agora o imos retomar e refacer. Facemos o mesmo que fixemos ca outra fase. Imos ir esmiuzando, é dicir, paso por paso, que teríamos que traballar nesta segunda fase en calquera traballo de investigación. O primeiro paso sería explorar, organizar e registrar os contidos que previamente foron seleccionados. Entón, para iso, teño que explorar toda esa información que teño globalmente, teño que ir escollendo cales son as ideas, os conceptos que vou necesitar, e teño que ir anotando as citas e as fontes que xa empecé a anotar na primeira fase. O segundo paso sería interpretar esa información. Pero como interpretamos a información? Pois aquí é cando teño que identificar os diferentes puntos de vista, as ambigüidades que podan aparecer nos textos, as relacións de causa e efecto, consecuencia, etc. E tamén é o momento na que teño que avaliar os contidos, os elementos, os contidos os avalío, avaliando a coherencia, a cohesión de texto, elementos lingüísticos, etc. Por último, chegaríamos ao traballo coa información, que se resume basicamente en 3 ideas. A primeira idea é extraer a información relevante, sería a segunda resumilo e, por último, organizalo de maneira sintética. Cando teño organizada esa información, pasaría á última fase, que é unha das máis importantes, e aquí imos deixar de falar xa de información e imos falar de coñecemento. Neste proceso partimos de que o alumno busca información, traballa con ela, e neste momento o que vai facer é comunicar. Para iso, nesta terceira fase, o alumnado precisa crear algo tan básico como crear textos propios. Para crear estes textos ten que facer un uso ético da información, ten que aplicar, citar as fontes, ten ademais que utilizar as TICs, a tecnoloxía, pero tamén vai ter que aprender, precisa saber comunicar esa información e vai precisar, por último, e non menos importante, que aquí estaría a guinda da última fase, sería aplicar o coñecemento. De novo, temos as 3 palabras clave. A primeira é crear. O que vou crear agora, vou crear un produto final no que teño que integrar toda a información que fun seleccionando, pero ademais teño que ir aportando podo aportar o meu punto de vista, as miñas ideas. A segunda palabra sería compartir. Teño que presentar, teño que difundir ese produto. E por último, sería aplicar o coñecemento. O obxectivo final de calquera traballo de investigación sería que os asentes que estén implicados poidan reflexionar sobre ese proceso, que poidan actuar consecuentemente e saiban tamén transferir o coñecemento. Como desglosamos todo iso? Pois, de novo, imos esmiuzar todas esas destrezas e diríamos que, chegado a este punto, o alumnado ten que crear. Aquí é o momento de elaborar o guión definitivo, vimos todo o proceso falando dese guión que é o que nos estrutura, é o momento de ir anotando
ir anotando todos os contidos, o sea, ir adecuando todos os contidos aos destinatarios, ir incorporando aspectos persoais, ir relacionando toda esa información que teño para que non sexa un corta e pega, e tamén ir citando as fontes porque esa é a última fase. Unha vez que teño creado, teño que saber como comparto ese coñecemento. E compartir o coñecemento implica que vou presentar un produto final que pode ser dende unha presentación, un vídeo, unha exposición oral ou tamén pode ser un podcast, entre outros. Ademais de presentar ese produto final, é importante que aprenda a argumentar as miñas ideas e tamén que aprenda a debatirlas, así como respetar as opinións que me podan, as opinións dos demais que podan surdir a partir desa exposición do traballo que estou a facer. E, por último, teríamos que difundilo. Cando nos facemos un traballo de investigación, de nada serve que o fagamos e o guardemos nunha carpeta. O ideal sería que este traballo, que este produto final sempre teña unha relevancia social, unha repercusión, é dicir, que se presente fora da aula, que saia das 4 paredes. Pois pode se presentar a outro curso, pode ser relacionado con un evento, con unha actividade que se está facendo no centro, ou que tamén teña relevancia a través das redes sociais e que saia das fronteiras do centro. E chegaríamos ao último punto, que é aplicar o coñecemento, na que nesta última fase deberíamos pensar que o alumnado ten que ser capaz de valorar e reflexionar sobre o seu propio proceso de aprendizaxe, pero ademais debería ser capaz de tomar decisións e ser capaz de cambiar as súas actuacións despois deste estudo, deste traballo, e, por último, de utilizar o coñecemento para xerar novas ideas ou tamén para cuestionar, facerse novos interrogantes. É dicir, que todo este proceso de busca, tratamento e comunicación do coñecemento sería un pouco que é traballar coa información para movelos e conmovelos, que non nos deixe indiferentes. Se vos fixades, neste proceso empezamos cunha palabra clave que é información, buscando e traballando coa información, e que rematamos con 2 palabras clave que sería comunicar o coñecemento. Chegado a este punto, e non sei se desenredando, enredando máis, non sei se hai demasiadas preguntas para saber se podemos encaixar, o sea, cal é o segredo para poder encaixar isto no día a día nas nosas aulas. E o segredo lo vai contar Mónica, que ela o sabe. Bueno, realmente non sei se o sei ou non. Eu sei a teoría. A práctica, leválo á práctica ás veces é máis difícil, non? Pero o que está claro é que cunhas metodoloxías tradicionais non podemos levar isto a cabo. O sea, precisamente o segredo está na metodoloxía. Por que? Porque, sobre todo, temos que priorizar a reflexión. Eu non sei, moitas veces teño a sensación de que non estamos aprendendo ao alumnado a pensar, solamente estamos aprendéndolles a reproducir cousas, e cando mellor a reproduzan, mellor, non? Pois o mellor, se queremos poñer este tipo de prácticas, traballar a Alfing, traballar deste xeito, teremos que priorizar a reflexión, poñer a funcionar a maquinaria cerebral do noso alumnado, máis que a memoria, non? E con isto non quero dicir que non haxa que memorizar, porque eu se tivese memorizado un pouco máis de pequena, pois o mellor non me pasaba o que me pasa a veces, non? Pero sí que é importante que eles se pregunten cousas, se cuestionen, non todo o que pasa pola vida pois que ven, sino que se pregunten por que pasan as cousas, non? Que lles intenten dar outra explicación. Vale, outra cousa sería utilizar diferentes situacións de aprendizaxe que poñan en marcha no noso alumnado procesos cognitivos variados. Mirade, isto que vedes aí é a taxonomía de Bloom, vale? Unha representación.
Entón, esta representación, esta taxonomía representa diferentes procesos cognitivos. Na base están os procesos máis simples e na cúspide os máis complexos. Entón, se nos utilizamos unhas metodoloxías tradicionais, pois solamente lles vimos a pedir aos nosos alumnos que nos reproduzan como papagallos o que ven no libro de texto, e nos quedaríamos na base desa pirámide. En todo caso, lles pediríamos que comprendan o que dicen. É o mellor que apliquen en algunha situación, pero se queremos chegar arriba de todo a crear, temos que traballar con este tipo de metodoloxías. As metodoloxías tradicionais non nos piden que o alumnado cree nada. Entonces, é importante esta óptica, non? Outra cousa importante, contextualizar as aprendizaxes, non? Pois, vendo esta foto, pois imagino que para o alumnado será moito máis doado traballar as unidades de medida pois facendo cociña que tendo unha clase magistral sobre o que son os litros, as dúcias ou os kilos, non? Moito máis doado. Outra, pois empregar diferentes estrategias metodolóxicas, especialmente partindo de situacións problema. Con eso non quero dicir que seamos unos frikis das novas metodoloxías e que estemos a última de todo, non? Sino que, bueno, pois haberá cousas pois que sexan unha moda, pero haberá metodoloxías que nos aporten algo interesante. Creo que tampouco temos que ser, polo menos é a miña experiencia na miña asignatura, non temos que ser talibáns dunha metodoloxía, non temos que seguir as cousas ao pé da letra, pero eu podo coller algo de aquí, algo de alá, algo de máis alá e facer a túa propia metodoloxía, non? O que nos interese. Alternar diferentes tipos de actuacións, actividades e situacións de aprendizaxe e, sobre todo, tendo sempre en conta o interese do alumnado, non? Moitas veces, mira, a mí me pasou esta semana, teño unha alumna xitaniña que parece que lle custa moitísimo aprender a ler e escribir, non ten ningunha motivación. Pois fuimos co ordenador a aprender a entrar na aula virtual, pois solamente poñer o seu usuario e o contrasinal, a rapaza estaba toda entusiasmada, parecía que xa lle costaba menos aprender as letras, non? Pois hai cousas, outras metodoloxías que motivan o alumnado, non? Bueno, potenciar a metodoloxía investigadora. Potenciar tamén a lectura e o tratamento da información como estrategias de aprendizaxe. Unha cousa moi importante, fomentar o coñecemento da propia aprendizaxe, non? Moitas veces creo que é moi importante cando traballamos algo, é moi importante pararnos a pensar que tes aprendido con isto, non? En este sentido, creo que as rutinas, bueno, eu cando descubrín as rutinas de aprendizaxe pareceronme un auténtico, vamos, descubrimento, non? É importante, unha vez que rematamos un traballo, reflexionar cos rapaces cal foi o proceso, que cousas aprenderon que antes non sabían e como melloraron as súas relacións, non? Con todo este tipo de cousas. Bueno, isto é fundamental. Fomentar un clima escolar de aceptación mutua e de cooperación, pero tamén potenciar o traballo cooperativo. E non só entre o alumnado, tamén entre os profes, non? Que moitas veces parece que traballar deste xeito é moi dificultoso. É verdade que ás veces temos que perder tempo, bueno, perder entre comillas, invertir tempo en poñernos de acordo, en chegar a acordos, pero ao final este tipo de traballos me poden valer para a clase de matemáticas e para a clase de lingua, por exemplo, non? Unha mesma actividade ten rédito en varias materias, non? Elaborar, seleccionar, buscar materiais curriculares diversos. Isto dalle dinamismo aos alumnos, les produce maior interés, non? Que estar sempre co libro de texto.
Eu teño fixado na mente, pero dende pequena, era un odio visceral que tiña a ter as mesas colocadas ao modo tradicional, non? O libro de texto tamén, non? Quero dicir, se eu como nena lembro isto, pois os nosos alumnos, cando os poñemos en grupos colaborativos, cando os poñemos a traballar en equipo, cando lles ofrecemos uns materiais distintos que o libro de texto, pois para eles ten que resultar moito máis motivador tamén, non? Bueno, por último, coordinación metodolóxica e didáctica dos diversos equipos. Eso é fundamental, que nos coles haxa unha cultura de traballo en equipo entre o profesorado. E por último, é moi importante, ás veces nos quedamos nos cambios estéticos, digamos, non? Pero a parte máis importante que é a avaliación, porque, a ver, a avaliación non é poñer nota, avaliar é fundamental na vida, porque é a maneira de mellorar. Entonces, se nos empezamos a traballar deste xeito, pero a avaliación sigue sendo a nota que sacas no exame, pois non ten ningún sentido, non? Temos que avaliar pois os procesos, temos que aprender a avaliar as situacións de aprendizaxe, cambiar os instrumentos de avaliación, potenciar o carácter formativo da avaliación. Non podemos seguir avaliando pois do mesmo xeito. Pois non sei se será unha tarefa doada ou non, pero, bueno, é un reto que vos propoñemos, pois esperamos enredarvos connosco neste asunto da información. Pois, non sei se é unha tarefa doada, pero, desde logo, despois da vosa presentación, é moito máis doada. Eu creo que agora, quen non vos coñecera entende, bueno, a miña admiración polo vosso traballo, porque seguindo fieles aos principios Alfing, pois sintetizastes e modelastes a información dunha maneira e non las presentastes dunha maneira que casi non hai excusa para enfrentarse a traballar así, non? Hai unha cousa que me gustaría recordar e que, pois eso, que Asun traballa en secundaria, que a veces parece que o traballo é sempre con unha metodoloxía máis tradicional, non? E que é un exemplo de que se pode traballar con esta metodoloxía en secundaria, ademais con excelencia, non? Eu creo que non son tan jaldrumeira como a ti, eu son máis de Salado, e eu creo que isto é, vamos a pensar nunha empanada de millo de xoubas que me encanta, non? Que isto é a base para calquera que pretenda levar unha biblioteca e calquera que quera traballar por proxectos, non? Porque, sobre todo, cando a biblioteca empeza a medrar, empeza a ver outros elementos, empeza a ver unha radio, empeza a ver uns robots, unhas impresoras 3D, a veces é fácil perderse na cacharrería e perder un pouco o norte, que para que facemos todo isto, non? Que eu creo que o explicastes maravillosamente ben, non? Que este proceso ten que estar na base do noso traballo, e, polo tanto, pois, vos felicito outra vez, e sabedes que me tendes unha rendida admiradora. Véntanos ao club de fans. Cando fixen o curso de Alfing, como Mónica Menso xa nos coñecíamos de outros proxectos de formación, ela me dixo, bueno, ti xa traballas por proxectos, ti xa eres bibliotecaria, isto realmente non o necesitas. E caramba, si lo necesitaba, porque hai moitas cousas que sí que comprendía, o que sabía, o que coñecía, pero todo o enfoque, toda a organización e toda a comunicación que fixestes, a min me fixo que o meu traballo a partir dese momento fora moito mellor e moito máis doado. Entonces, nada, aproveitadevos destas chicas que fixeron o traballo sucio e nos facilitaron a todas as demais moitísimo a labor. Entonces, noraboa e moitísimas gracias por estar unha vez máis con nós. Gracias a vos. Pois nada, pola nosa parte, creo que xa estamos no límite do tempo e mañán nos volveremos a ver en novas e descacharrantes aventuras. Boas tardes.